Comezamos en Cangas, onde a Garda Civil prendeu unha persoa en relación cunha presunta trama de tráfico de medicamentos, en concreto dun ansiolítico. A primeira hora desta mañá a Garda Civil entrou nun edificio Ocupa aquí no centro de Cangas, onde arrestou o presunto número 1 desta rede que traficaba co Ribotril, a marca comercial do clonazepam, un ansiolítico que usan para mesturar co haxís e do que se obtén unha droga de consecuencias devastadoras e que semella estar moi de moda entre os mozos. Esta operación xa arrancou no 2022. Agora mesmo, como dicimos, hai un detido, pero tamén están sendo investigadas 16 persoas, entre elas, alo menos, 3 médicos do Sergas, de Cangas e de Vigo, varias farmacias e mesmo algún menor. Nesta investigación, os axentes chegaron a descubrir a prescripción médica de ata 6.000 comprimidos do medicamento e nas farmacias tamén a venta irregular deste ansiolítico entre os menores. Esta operación continúa aberta e está sendo dirixida polo Xulgado de Instrución número 2 de Cangas. Son drogaditos, son xente xa así marginada, xente drogaditos, sobre todo coas drogas, porque aí creo que fan de tráfico de drogas tamén, e métense aí do edificio, e habrá xente que queda a dormir tamén, e hai moitos problemas, porque peleanse entre eles, e berran, morreu unha rapaza aí tamén, incluso parece que a mataron ou algo pasou, tamén plantaron lumes xa varias veces, viñeron os bombeiros, hai discusións na rúa, hai moitos problemas no edificio ese, sí.